transporte a Ourense, cousas que se podían facer aquí, cousas que xa se podían facer aquí, concretamente en algúns cancros de mama e cousas así por estilo, para facer probas que se facían aquí, pois hai unha orden de que xa non se fagan desde aquí, sino que hai que mandalos ao servicio correspondiente a Ourense. E o hilo desto, do cancro, pois decir o mismo. Por a regla de 3 e por o plantexamento que se está utilizando, ahora mismo estánse facendo os ciclos de quimioterapia, estánse facendo aquí no Barco, no Hospital do Barco, por esa mesma regla de 3, como hai pouca demanda, volvémonos a mandar a Ourense. Co que conleva todo eso. Que, bueno, a parte da enfermedad, pois todo o que é o transporte, todos os quebradeiros de cabeza que conleva todo un desplazamento como é o que estamos a comentar. Eu sei que hoxe creo que a xerenta do hospital rebatía todo isto, pero a realidade é que ela non nos vai dar a razón, senón non estaríamos a falar disto. Se ela nos dirá a razón, probablemente estaríamos a falar de outra cousa. E non nos vai a dar a razón porque sigue o pé da letra que lle mandan decir desde... Ahora desde Ourense, antes desde Santiago, ahora desde Ourense, non? E se fora tan bo, por que non se veo a falar desto antes cos profesionais, cos ciudadanos, asociacións de veciños, asociacións de cáncer, de fibromialgia, todas estas asociacións que aglutinan as diferentes enfermedades e os profesionais da sanidade da comarca, por que non se veo a falar con eles antes e se puxo encima da mesa o tema e se escoitou o que agora estamos a decir? Por que se ven o último día? Entrou en vigor o día 20. O día 20, a semana pasada. Pois veu o día 19 a explicarnos só os traballadores do hospital as bondades do sistema. Por que non ven a conselleira e explica todas as bondades desto aos ciudadanos? Por que nos Salnés, en Vila García, os alcaldes, todos os alcaldes, están en contra da conselleira porque quere facer o mismo que se está a facer no Barco? Recordar que os alcaldes dos Salnés son todos do grupo que mantén a Xunta. Non hai ningún da oposición. Para reflexionar, se nós estamos equivocados, e ojalá estemos equivocados e non perdamos nada do que é a sanidade tal como está ahora, pero lamentablemente, conocendo, como conocemos a gran maioría, casi os que estamos aquí, as diferentes etapas da sanidade na comarca, ou peleamos por manter o que temos, ou é moi difícil que se o deixamos pasar manteñamos o que hai. Hai unha situación ahora mismo que nos pode levar a un retraso, eu pondría ben en 20 ou 25 anos, 20 ou 25 anos, a volver a peregrinación a Ourense. Eu levo 31 anos aquí e sei como era ao principio, sei como foi a mitade e sei como estaba ahora. Sin ser o millor do mundo, desde logo era bastante millor que o que tiñamos fai 25 anos. Por lo tanto, nós o que pretendemos é que, polo menos, que nos deixen como estamos. Aunque o ideal sería ir dando pasos hacia mellorar, porque hai outra razón. O Hospital do Barco, dos hospitales comarcais que hai en toda Galicia, é o peor dotado. É o peor dotado. No Hospital do Barco súplense moitas cousas polo traballo dos recursos humanos, dos traballadores, súplense co afán de facer as cousas acertada ou desacertadamente, porque acertar non todo o mundo acerta sempre. Súplese a deficiencia, a falta de recursos materiales cos recursos humanos. E que veña alguén a decir que encima temos demais, pois é casi un insulto, non? Cando temos unha resonancia que ten que vir de fora nun camión. É menos mal que se puxo o camión, que tamén se quere quitar, falouse de quitarlo. O sea, que a cuestión está en que, máis alá de cuestións ideolóxicas, de que se tú eres de tal ou eres de cual, a realidade é que aquí todos, en maior ou menor medida, acabamos sendo usuarios da sanidade. E dá igual que teñas unha ideoloxía de un lado, que teñas de outro, que seas creyente, que seas ateo, que seas alto, que seas baixo, que seas rubio, seas moreno, teñas os ojos blancos ou verdes. Ao final todos acabamos caendo no mesmo sitio. E se non hai os servicios, despois non vale decir, no, es que yo como apoyé a no sé quién, me mintió. No, mira, según, eu non son médico, pero según os
dependen de sanidade, digamos, de medicina propiamente dita, a mellor cura é a preventiva, é cando non hai enfermedade. Por lo tanto, independientemente de que seamos dun lado ou de outro, eu creo que merece a pena mobilizarse por a saúde de cada un. Merece a pena decir, no, mira, si é verdad todo o que me dices, si é verdad, por que non me explicas? Por que só nun papel donde non pon todo o que dices? Porque no decreto que saliu o 5 de agosto, todo o que dixo hoxe a xerente na radio non sale aí. Aí non está escrito eso. Nada de nada. O que está escrito é o que estamos dicindo nos aquí. E podemos demostrarlo lendo o decreto. Nos dixemos yo a gerente do Sergas, a jefa do Sergas, dixemos yo claramente, vamos a ver, tú estás nos vendendo unha cousa que non o pon no papel. No papel o que pon é todo o contrario. Que vai se decidir todo dentro Ourense. E que se vai a optimizar os recursos en función de a capacidade de cada recurso. Se vamos en función da capacidade de cada servicio, o Hospital do Barco sale perdendo. E ademais hai outra cousa. Cando alguén se integra en un complexo moi grande ou unha empresa moi grande absorbe unha pequena, quen perde? A grande. Sempre perde a pequena. Perde a identidade, perde a capacidade de gestión, perde a capacidade de presupostar, perde a capacidade de vender e perde hasta o nombre, ou a marca. Pois aquí é o mismo, por moitas voltas que se quera.